empezamos compartindo con todos vostedes os datos da situación sanitaria de Galicia ás 18 horas de, eh, do día de onte. Son 224 persoas as que se atopan nas unidades de cuidados intensivos dos hospitais de Galicia, así como 792 os que permanecen nas plantas de dos hospitais. 12.036, baixamos a 12.036, son os que se atopan eh, nos domicilios. Se seguen a información que en Galicia facilitamos todos os días da semana, saberán claramente que estas cifras confirman de forma notoria e notable a tendencia a baixa iniciada tras as restriccións que adoptamos no mes de Xaneiro. Coas cifras na man vou tratar de responder ás preguntas que creo a maioría dos galegos nos fan, a maioría dos galegos se fan, A primeira pregunta é se están sendo útiles as medidas que adoptamos hai varias semanas, o día 13 de xaneiro e o 27 do mesmo mes, cando nos autoimpuxemos restriccións extremas. Están sendo útiles as medidas? A resposta é que sí. Grazas ao esforzo colectivo, reducimos a incidencia a 14 días de 779 casos por 100.000 habitantes, o 30 de xaneiro, a 400. Isto é unha reducción do 48,6%. A sete días pasamos de 423 casos por cada 100.000 a 149. Reducción do indicador a sete días dun 64,8%. Outro dato que é moi importante para prever a progresión da positividade detectada nas probas diagnósticas tamén evoluciona moi ben. A finais de xaneiro, chegamos a superar o 12% da media e agora eh, pois acumulamos un importante descenso. Como poden ver na gráfica, estamos no entorno do 4% aproximadamente. E o máis importante de todo, fomos quen de conter a presión hospitalaria, xa que tanto a ocupación das UCIs como na primer, nas plantas hospitalarias que crecía de forma notable a principios de xaneiro, agora se está a reducir as UCIs que chegaron ata 254 pacientes ingresados no pico do 7 de febreiro, nos últimos sete días viron reducida a presión en UCI un 11,8%. No relativo á planta de hospitalización, chegamos a ter 1.210 camas ocupadas o 31 de xaneiro. Oxe, temos un 34,5% menos de camas ocupadas no conxunto dos hospitais de Galicia. Meioramos respecto a nós mesmos, e seguimos tamén mellor que a media nacional en todos os parámetros. Incidencia 7, incidencia 14%, porcentaxe de ocupación de UCI, porcentaxe de ocupación hospitalaria, porcentaxe de positividade, número de probas, en definitiva todos os indicadores están mellor que a media de España. Galicia está por debaixo, como digo de incidencia a 14 e 7 días. Tamén temos menor presión en UCI, 10 puntos menos que a media de España e en hospitalización 6 puntos menos que a media do conxunto dos hospitais do Sistema Nacional de Saúde. E somos autonomía con menor positividade. Os últimos datos publicados polo Ministerio o pasado Benres amosan unha tasa de positividade do 4,62 en Galicia por debaixo do 5% que recomenda a Organización Mundial da Saúde para considerar controlada a transmisión. Por tanto, ante a primeira pregunta, se si foron útiles as medidas que adoptamos no mes de xaneiro, a resposta é de forma contundente, sí. A segunda pregunta é se si os datos amosan unha melloría suficiente. E que a resposta é que non. Os datos non amosan todavía unha melloría suficiente. Os expertos tamén entenden que compre consolidar con máis intensidade o descenso de incidencia para poder acometer unha desescalada ampla. O Comité Clínico propón que mantendo con carácter xeral as restriccións e dando con moitísima prudencia pequenos pasos adiante, cada avance, cada respiro que damos hoxe son avances graduales e medidos. Para que? Para que non sexan pasos en falso nas próximas semanas. Sei que sempre apelamos á prudencia dos cidadáns, pero hoxe quero pedirles que a mantenhan con intensidade, con máis si cabe, porque se é posible, explicarei os catro motivos polo que pido e pedimos esta prudencia. Primeiro, por experiencia a incidencia sube moito máis rápido do que baixa. E, por tanto, non podemos votar por terra todos os esforzos feitos. O segundo motivo polo que pedimos prudencia é polas novas cepas, efectivamente. Confirmamos que a cepa británica xa é unha cepa predominante. E ainda nos quedan outras cepas, a cepa sudafricana, a cepa brasileira, outras cepas que hoxe por hoxe ainda non se coñecen de forma xenérica. Canto máis se estenden as novas cepas, maior risco de ondas explosivas. E por iso tan importante que consolidemos esta melloría para poder estar en boas condicións para afrontar o risco evidente e palpable, máis que o risco, o dato de que hai cepas predominantes explosivas que producen un maior ritmo de contagios, incluso algún deles explosivos en determinados territorios, en determinados edificios ou en determinados lugares. A terceira razón pola que pedimos prudencia é por xustiza. Xustiza para todas as familias que sofren as consecuencias dos peches e das limitacións. As familias titulares dos bares, dos restaurantes, das tendas, dos inaxios, dos cines, dos centros de ocio, hai familias que están sufrindo enormemente, non só o problema sanitario, senón o demoledor problema económico. Tamén por xustiza cos profesionais sanitarios, que levan un ano deixándose a pel sempre, en todo momento, dende as ausencias, as plantas COVID, a radioloxía e todas as unidades hospitalarias ata chegar as unidades de cuidados intensivos. E, por último, tamén temos que ser prudentes para non frustrar as nosas propias esperanzas colectivas, as que se abriron co proceso de vacinación que xa se iniciou. Canto máis galegos e galegas protegidos xa, en mellores condicións, estaremos para afrontar a apertura completa. Hai algúns ciudadanos que consideran que se debe de abrir todo ou case todo. Sin embargo, hai unha parte da población que considera que se debe de manter as restriccións todas ou case todas. E, portanto, atopar o equilibrio é o máis difícil. Por un lado, é imposible sacar da cabeza as persoas que simplemente queren traballar normalmente nos sectores económicos que están pechados ou afectados de forma moi importante. Pero tamén en todo momento temos presentes os efectos sanitarios. As 2000 96 vidas que perdimos, os que lle trasladamos ás súas familias o noso respetuoso recordo. Eu quero darlles tamén o que penso e o que sinto. Eu quixera abrir moito máis, pero non podo. Quixera abrirlo máis rápido, igual que a maioría de todos vostedes, pero non podemos. Nin podo, nin podemos. Esta terceira onda está sendo máis dura que a primeira. É certo que afrontamos eh, mellor preparados, pero máis vulnerables. Primeiro, porque estivemos lastrados ou non contar con ferramentas que tivemos na primeira onda. Como saben, o Goberno Central non nos permitiu utilizar instrumentos que na primeira onda eran poderosísimos, confinamento global, nunca pedimos ese confinamento global, pero sí anticipar o toque de queda. Esa ferramenta non a tivemos. Na primeira onda se tivo na súa totalidade. Por outro lado, as novas cepas, que son moito máis agresivas, que teñen máis capacidade de atacar Galicia que outros lugares pola escasa inmunidade que temos, sendo Galicia un dos territorios con menor inmunidade de España. E, portanto, esas cepas producen moito maior impacto en territorios menos inmunes que en territorios que xa levan unha porcentaxe de población importante pasado e superado a enfermedade. Hai outras comunidades, insisto, que as vacinas que xa se están ponendo se suman á vacina natural que foi e que é pasar a enfermedade. E, e esos ciudadanos están inmunizados. Segundo os últimos datos publicados, en Galicia hai, unha, hai a metade de población inmunizada de xeito natural por ter pasado a Covid que no conxunto de España. En Galicia está no 4,5% e o conxunto de España está no 9,9%. Por tanto, estamos na metade de inmunidade que ten o resto de España. Iso sobría nos a continuar protexiéndonos para evitar os contagios e seguir sendo o territorio peninsular con menor mortalidade. Este é o dato. Galicia xa é a segunda comunidade con máis probas feitas a población. Entre o día 12 e 8 de febreiro, Galicia fixo 6.297 probas cada 100.000 habitantes, fronte a metade de España, 3.300 probas en España. E, portanto, Galicia, xunto con Castela e León, son as comunidades autónomas con máis cribados, con máis diagnósticos de España. E, grazas a iso, os esforzos colectivos, como estamos conseguindo, pois é evitar o confinamento, é que se sigue traballando con normalidade, se sigue estudando con normalidade e se sigue indo aos servizos esenciais. Por tanto, compartimos cos cidadáns o optimismo polas primeiras vacinas, pero a miña obriga é tamén advertirles que neste proceso, de momento, as doses que chegan, lamentablemente, son moi limitadas fai falla ainda tempo para que o resultado que esperamos das vacinas sexa determinante. E, por tanto, neste tempo non debemos proceder a unha desactivación abrupta das medidas adoptadas. Por que? Porque malograríamos todos os esforzos personales, familiares, sociais e económicos feitos a toda hora. En consecuencia, o que lles propoñemos, de acordo co o Comité Clínico, é En primeiro lugar, manter a Galicia en máxima restrición, algo máis de tempo para consolidar a melloría alcanzada nas últimas semanas. En segundo lugar, prepararnos mentras para a apertura que pretendemos facer gradual a e coa máxima seguridade que sexa posible. En definitiva, o acordo xeral de este comité clínico E manter a Galicia en restricción máxima co objetivo de afianzar e ampliar a melloría das uh, últimas semanas. primeira decisión. E segundo, acometemos seis aperturas graduais, seis aperturas medidas, que os expertos consideran admisible ou non estar xa no risco extremo de hai varias semanas, e que lles paso a comentar. Primer lugar, no ámbito da formación as clases presenciais en ensinanzas especiais, conservatorios de música, danza, escolas de idiomas, retomarán seu próximo LUNS 22 de febreiro, a GAS, para a práctica de instrumentos de vento e de, eh, de canto que os expertos piden aplazar de momento. Segundo lugar, as clases presenciais na universidade volverán unha semana máis tarde, o LUNS 1 de marzo, unha vez consultados cos reitores. A razón é poder empregar toda a próxima semana para facer un cribado aos universitarios os que lle ofreceremos a todos os que os soliciten e os que lle pedimos que todos participe. Evidentemente, ata un de marzo seguiremos coas clases online nas universidades galegas. Esto relativo á formación. Segunda medida de apertura gradual o comercio. A partir do mércores, o comercio recupera o seu horario. Fará o coas mesmas condicións que están consolidadas desde que comenzou a pandemia, é dicir, cun aforo do 50%. Iso sí, de momento, digo de momento, se mantén pechados os centros comerciais os fins de semana. Tercer ámbito de apertura gradual o deporte. A práctica individual ao aire libre, que xa estaba permitida, se engaden dúas novedades. A primeira, se permita a reapertura das instalacións deportivas ao aire libre para a práctica de deportes individuais e se retoma a competición federada autonómica. Cuarto ámbito de apertura gradual, no ámbito do transporte. Apertura do interior dos restaurantes, das estacións de servicio, nas vías de altas prestacións, para que os transportistas acreditados a ser transportista coa tarxeta profesional podan comer de xeito individual nas mesas das áreas de servizo. Quinta eh, medida de apertura gradual ámbito cultural. Se volverá a permitir a actividade cultural coas seguintes limitacións. Se retoma a actividade en bibliotecas, arquivos, museos, salas de exposicións e outros equipamentos culturais cun 30% de capacidade máxima permitida. E tamén se retoman as actividades en cines, teatros e auditorios coas condicións que acabo de referir. 30% de aforo máximo permitido. O Comité Clínico entende que a próxima semana, o próximo lunes, día 22, volveremos a evaluar a pandemia e se segue a tendencia a baixa na que estamos, se poderá seguir a desescalada das restriccións que ainda posúe a hostelería, co grado de intensidade e cos ámbitos territoriais en función dos datos epidemiolóxicos de cada un de esos ámbitos territoriais e, e en función dos datos, insisto, do conxunto de esas áreas. Vamos a seguir mantendo as axudas, son 160 millóns de euros, as que acabamos de aprobar entre a primeira e a segunda. Lamentablemente, sin colaboración nula, colaboración co goberno central e escasa en relación ao resto das administracións locais. Pero, ademais, neste tempo, imos seguir traballando cos hosteleiros. Para que? Para trazar conxuntamente con eles un plan de hostelería segura. Neste protocolo no que vamos a traballar dende esta tarde se incluirán como mínimo tres consideracións. A primeira, máxima seguridade para entrar. A segunda, máxima seguridade ante un posible rebrote. E a terceira, máximo control. No relativo a máxima seguridade para entrar se deseñará un sistema para transparentar os aforos para que calquera persona que entre nun bar ou nun restaurante saiba con exactitude o número de personas que poden estar nel e, polo tanto, na porta ou no escaparate da cafetería, do restaurante ou do bar, será obrigatorio poñer o límite máximo de aforo cumplindo a norma de 1,5 metros de distancia entre as mesas, límite máximo de aforo por local. Segundo, máxima seguridade ante un posible brote. Imos traballar, insisto, co sector para establecer un sistema de registro de entradas que permitan cribar completamente os clientes que compartisen estancia cun positivo. Se trata, se si obtemos un positivo nun restaurante, nun bar, nunha cafetería, automáticamente ter posibilidad de contactar coas personas que estuveron durante ese tempo e poder cribalas unha por unha para garantir a súa seguridade sanitaria. E, por último, máximo control. O control non só corresponde aos propietarios dos locais, que tamén O control corresponde ás forzas e corpos de seguridade. E así como autoridade competente delegada, solicitaremos un plan de inspección aos alcaldes e as alcaldesas de Galicia que será necesario para a apertura. Alcaldes e alcaldesas de Galicia os que evidentemente deberán de estar auxiliados non só a través da súa policía local, en moitos deles non a teñen, senón tamén a través das forzas e corpos de seguridade do estado. Completamos digo a vacinación de traballadores e residencias, completamos a vacinación de traballadores sanitarios de primeira liña, seguimos completando a vacina a totalidade dos profesionais sanitarios, estamos dende a pasada semana vacinando aos traballadores dos servizos de axuda ao fogar e na próxima semana, como comprometimos, empezamos a vacinar os maiores de 80. E así, de forma continuada e sucesiva, nas próximas semanas do mes de marzo ata que finalicemos en función do número de vacinas entendemos que a finais do mes de abril ou antes, en función do número de vacinas que nos traslade. No que corresponde a Galicia estamos cumplindo con o noso deber. Creo que o Goberno Central debe dar pasos para clarificar o proceso de entrega de vacinas. Non podemos cada semana ter unha información distinta, porque a sensación que damos é unha sensación de incertidume e é necesario coñecer o número de vacinas que vamos a ter. A orden de vacinación non se pode ir improvisando cada semana, insisto. É preciso que o Goberno Central tamén se someta ao mesmo exercicio de transparencia que nos sometemos ás comunidades autónomas. Cantas doses se reserva o Ministerio de Sanidade? A que grupos pretende vacinar? Con que velocidade se está inxectando as doses? Todas son dúbidas que deben ser aclaradas para que nos podamos tamén no exercicio de responsabilidade que temos poder seguir traballando estamos gestionando a pandemia dentro do mes de abril prácticamente en solitario.